Rianxo e Padrón volveron a unirse na Guadalupe. Os dous alcaldes realizaron as ofrendas florais a Castelao e Rosalía de Castro no irmanamento destes dos municipios. Avanzan as festas da Guadalupe e onte viviuse unha das xornadas máis institucionais destes festexos. O Día de Padrón desenvolveuse con normalidade, co sol lucindo logo de días grises e de choiva. Os anfitrións recibiron os padronenses encabezados polo seu alcalde, Anxo Reiarca. Rianxo e Padrón reafirmaron os lazos que os unen grazas á cultura, á historia e á colaboración diaria. Un día de concordia para nós, non? Nestes tempos que parece que todo está moi convulso, que hai un grande enfrontamento, que se van endurecendo as posturas tamén porque se van acercando as eleccións, todo se ha dito. Está ben que teñamos un momento para relacionarnos con normalidade, de xeito distendido e que a cidadanía perciba pois, que tamén hai un xeito de estar en política que non sempre é confrontación. Quero ter unhas palabras tamén pois, para solidarizarme un pouco co que está a acontecer. Creo que ninguén escapa desta realidade e xa que un día que nos celebramos a concordia entre dous povos, pois hai nos que non teñen esta posibilidade e, por tanto, a miña solidaridade pois, co povo palestino que está a sufrir pois, unha situación pois, ben lamentable. O rexedor padronés destacou a hospitalidade que sempre recibe en Rianxo no Día de Padrón e, en xeral, durante todo o ano. Que nos recibe o povo de Rianxo, Padrón quere a Rianxo. Rianxo, para os padroneses e para as padronesas, é un lugar de refuxio, eu digo casi literal, sobre todo no verán, cando vimos aquí as vosas praias e temos oportunidade de desconectar, pero tamén o é no día a día, pois, como povos que colaboran para sacar adiante pois, as iniciativas que temos en cada municipio e que moitas veces necesitamos pois, do apoio de povos amigos que nos boten unha man. A parte disto, pois, hoxe teremos oportunidade tamén pois, de compartir as visións que vamos tendo, de como enfocamos as problemáticas que nos son comuns. Para tamén buscar solucións a esas cuestións ás que se poden enfrontar os dous municipios. Destacou o vínculo cultural dos dous concellos e tamén a súa relación pola proximidade e os lazos familiares forxados. Estamos en pleno ano Castelao e creo que isto é importante destacarlo. Creo que o Concello tivo xa algunhas iniciativas a ese respecto. Tamén nos teremos en Padrón en breve e, por tanto, reiterar o agradecemento e dicirvos que nos encontramos como se fose a nosa casa e que espero que sintades o calor tamén de todas as padronesas e de todos os padroneses. Na súa intervención, o alcalde rianxeiro, Julián Bustelo, afirmou que o lazo existente entre as dúas vilas é histórico e mantense forte grazas ao traballo conxunto. No día a día se dá esa vocación de compartir traballo, de compartir obxectivos, non? Por poñer un exemplo, como comentaba, do día a día, temos aquí mesmo a baixar material de mobiliario urbano do Concello de Padrón que xenerosamente nos facilita para o correcto desenvolvemento das festas. Dende cuestións tan anecdóticas ou non, como que acabo de dicir, hasta outras, hoxe mesmo era noticia en distintos medios a cuestión da gratuidade da Penave, como cuestión que tamén vimos traballando de maneira conxunta e outras que poderíamos destacar. E deixou claro o bo entendemento que hai entre os dous executivos máis alá das cores políticas. O tipo de traballo conxunto do que moitas veces falamos e que algunha vez incluso somos capaces a levar a cabo nos tempos que corren non é tan doado. Non supoño, pero ademais, cando estamos vendo a diario como este ambiente de crispación continuo que se vive en distintos parlamentos, nomeadamente no Parlamento do Estado, indiscutiblemente vai capilarando un pouco cara ao resto de institucións, vai facendo que, hoxe en día, participar en política se entenda desta maneira, se entenda con unha becanrita máis, se entenda incluso con insulto e con outro tipo de desplantes que estamos vendo día a día. Fronte a iso, o que estamos ofrecendo aos concellos de Padrón e Rianxo é algo completamente distinto. Como entendemento e diálogo para chegar aos acordos en favor da cidadanía, as dúas corporacións desplazáronse ata o Paseo da Ribeira, onde os alcaldes realizaron as ofrendas a Castelao e Rosalía de Castro. Actos institucionais que tamén estiveron amenizados con música.
Mañá xoves celebrarase unha nova edición do Feirón Mariñeiro baixo o lema A Feira de 1925. A ver a sesión vermú e pola tarde será a quenda da Rianxeira Popular nos Xardíns da Ribeira. Pecharán a xornada a Noite Folk e a Banda Gaudí máis a Orquestra New York.